No patio do cole tamén temos camelias. O seu nome científico é Camellia sapónica. A camelia sapónica é un arbusto de flor dun 1,5 metro a 6 de altura. As camelias florecen entre xaneiro e marzo. As flores adoitan ser bastante grandes e aparecen ao longo das polas. Poden ir soas ou en parellas e cando están abertas teñen uns 6 centímetros de diámetros. Hainas de cor branca e vermella, aínda que adoitan ser bicolores. As camelias carecen de fragancia. Ten follas perennes coriáceas con pecíolos curtos e bordes dentados. Rematan en punta e son de cor verde oscuro relucente e vivo. O seu envés é máis pálido. O seu fruto é unha cápsula con forma de bola con 3 compartimentos. Cada compartimento chámase lóculo e cada un ten unha ou dúas sementes de cor castaña de 1 ou 2 centímetros. Das súas sementes extraese un aceite que usan as xaponesas para teñirse o pelo para suavizar a pel.